Peche desta interpelación, señora conselleira. Moi boas tardes de novo. Hai xestos e hai teatro. Eu voume pola vía, quédome co xesto. Vou ao teatro cando podo, pero dentro do ámbito político o menos posible a poder ser. E digo a poder ser polo respeto que lle temos que ter a eses gandeiros e as gandeiras que, efectivamente, traballan moito e dependen sempre dos fenómenos atmosféricos. E máis nos últimos tempos. Cando vostede saiu aquí a dicir que se estaba perseguindo a familiares que iban a axudar nas labores agrarias e que outros do PP facían non sei que cousas, por favor, sexa valiente, presente vostede a denuncia ou simplemente eu cedolle o meu turno para que diga nomes e apelidos e é o que ten que facer, é dicir, difamar o menos posible, actuar sempre. Créame que non vai a dubidar o Goberno en mandar as inspeccións cando se denuncie que están ocorrendo certas cousas. Por outro lado, e parece que gusta moito copar titulares, e hoxe mesmo me preguntaban, cando eu falaba de que fun a Pontevedra, a un colexio para promocionar o lácteo, pero que tamén promociono todo tipo de produtos, e fomos quen de meter nos menús escolares tamén como postre a castaña, que todo o mundo dicía non, e ao final conquerimos que a castaña xa sexa postre non só en Galicia, sino no resto dos comedores escolares, e ese é traballo, a castaña ou as castañas, como queiran, con unha sola non se vive. Pois alí mesmo preguntábanme por o que algúns denunciaban persecución e eu dixen claramente que hai dúas cousas ben diferenciadas. Por un lado, a tradición, e a tradición é que uns veciños axuden a outros a recoller as patacas, a facer o ensilado do millo ou a ir a recoller a vide ou mesmo as castañas. Iso é a tradición. E vai o xubilado, e vai o cativo, e vai o veciño, e aí non pasa nada. Distinto é que haxa que vixiar no que xa son verdadeiras empresas aqueles temporeiros que estarán conmigo en que deben de estar asegurados polo ben do temporeiro porque perseguimos as irregularidades e tamén polo ben de esa explotación porque non vai a ser que teña incluso un accidente e o pouco que poida aforrar ao final vai no ter que gastar. Isto é o que digo, é o que repito e, por suposto, hai a tradición e hai, por outro lado, o que xa é a verdadeira actividade empresarial que hai que controlar. Pero volvo a insistir, denuncie vostede, non o dubide. Nós o que facemos ou intentamos facer é traballo serio, riguroso e un traballo constante. E ese traballo constante dou como resultado, dende un principio, o que lle dicía anteriormente. E ese resultado é, por un lado, a axuda técnica que a tiveron. Por outro lado, as axudas ás plantacións, que tamén foron publicadas e que xa están en marcha, que son 1,4 millóns de euros. Hai as axudas á liquidez, que ao final mobilizarán 3,5 millóns de euros. Hai as rebaixas do IRPF, por suposto. E cando rematen as distintas campañas, veremos as posibilidades para seguir sacando liñas de axuda. Pero eu creo que, aparte de falar do acontecido nas distintas zonas, hai que falar do bo produto que está a recoller Galicia, porque é moi beneficioso para quen o produce e tamén moi beneficioso para quen o vende. E cando falamos de balances e balances de colleitas e nos aventuramos a dicir que en certas zonas non se vai a recoller o 80, o 70%, pois eu direilles as que teño rematadas agora mesmo ou preto de rematar, por suposto,
da castaña, eu estiven en Verín, estiven co sector, estiven coa organización sindical que as organizou xunto coa IXP da castaña. Créame que non me vai vostede a enfrentar cos sindicatos, eu séntome cos sindicatos, eu non demonizo os sindicatos, só lles pido responsabilidade aos sindicatos. E chegamos a acordos, como chegamos pois en moitos ámbitos relacionados co personal contra incendios. Direilles, dentro do que son as denominacións de orixen, por exemplo, a Ribeira Sacra segue aberta, pero xa está rematando, pois declara 5,3 millóns de kilos de uva frente aos 5,6 millóns do ano pasado, un 5% menos. O Ribeiro declara 9,4 millóns de euros frente a 11,6 de kilos de uva, fronte a 11,6 kilos de uva do ano anterior, un 18% menos. En Monterrei declaran 3 millóns de kilos de uva fronte aos 4,4 do ano anterior, un 31% menos. En Valdeorra, 4,2 millóns de kilos de uva fronte aos 4,5 do ano pasado, un 6% menos. Por suposto, en Rías Baixas, que non tivo, si tivo a seca, pero non tivo a xeada, nin tivo o granizo, declaran 39,2 millóns de kilos frente aos 33,4 do ano anterior, que o resultado, a variación sería en positivo para os distintos viños de Galicia en 2,69%. máis, ben é certo que con menor cuantía nas demais denominacións de orixe. Con isto, o que lle quero dicir é que aquelas noticias que dicían que o 80% de recollida era que non había maneira de facer a recollida, que non había ese 70%, pois son realidades que agora podemos constatar. De aí o traballo serio e riguroso dunha administración frente á pouca seriedade de algúns grupos políticos. Gracias. Sin máis, seguimos coas liñas abertas para poder axudar os gandeiros e os agricultores. Moitísimas gracias. Gracias, señora